Corresponde a min o honor de presentar a nosa primeira ponente, a doutora Fátima García Doval, a que lle agradecemos moito a súa presencia entre nós hoxe aquí, por ter aceptado tan amablemente tamén a nosa invitación e pola súa boa disposición. Fátima é diplomada en Magisterio pola Universidade de Santiago de Compostela e licenciada en Filosofía e Ciencias de Educación pola UNED e doutora en Didáctica e Organización Educativa, Investigación e Innovación pola Universidade de Santiago de Compostela. É codirectora da CEGAL, até o 2014 foi directora do Centro de Educación Especial Manuel López Navalón de Santiago de Compostela e actualmente traballa como responsable do Servicio de Formación de Profesorado na Consellería de Educación e centra a súa investigación na tecnoloxía para todos e a educación baseada na evidencia. E agora xa, sen máis dilación, imos dar paso a esa conferencia que estamos desexando escoitar, que se titula Discapaciquén. Bueno, bo día a todas e a todos. Eu vou a falar de pé porque sentada non sei falar. Ainda que vou a procurar non moverme moito, sobre todo porque creo que están grabando e normalmente os cámaras me odian cando dou así algunha charla. Sí. Bueno, vou a procurar non moverme moito daqui desta zona, pero necesito estar de pé e poder mover os brazos. Bueno, pois vamos a falar de discapacidade ou non, vale? E de tecnoloxía tamén. Vamos a descubrir que hai que ter cuidado con a quen chamamos discapacitado, porque de entrada podemos pensar que unha persoa discapacitada é quen? Unha persoa, por exemplo, a que lle faltan as dúas pernas, diríades que é unha persoa discapacitada? Todos a la vez, non? Bueno, por exemplo, temos a Hugh Herr. Alguén coñece a Hugh Herr? Non? Sí. Bueno, Hugh Herr é unha persoa, é un científico, é enxeñeiro no MIT, é especialista en biomecánica, vale? É profesor e é escalador. Escalar é a súa paixón. Esta persoa, cando tiña 18 anos, acopla un pouco, ou solo me parece a min, a ratiños, non? Ahora ben. Esta persoa, cando tiña 18 anos, estaba facendo unha ruta de montaña, pillouno el e outro compañeiro, pillounos unha tormenta de neve e de frío, estiveron perdidos moito tempo, de feito, nas labores de rescate morreu unha das persoas do equipo de voluntarios que os estaban rescatando e ao final rescatáronos, pero tiveron que pasar polo quirófano tanto el como o seu compañeiro. O seu compañeiro perdeu unha man e os dedos da outra e el perdeu as dúas pernas. Tiveron que amputarlle as pernas por debaixo da rodilla, vale? Un doble amputado. E o que lle dixeron os médicos era que obviamente non iba a poder volver a escalar na vida. Pero, bueno, a xente é bastante terca. E entonces decidiu que inmediatamente con as próteses, as primeiras que lle puxeron, que iba a seguir facendo deporte. E empezou a deseñarse as súas propias próteses, non? E o que el di é, bueno, xa que teño que deseñar as miñas próteses, podo facelas de xeito que me sea cómodo para escalar. De feito, aí vedes en esa imaxe que ten unhas próteses moito máis longas que o que sería unha perna normal. De feito, é mellor escalador desde que é doble amputado, porque el vai cambiando as súas próteses e as axusta en longitude e entón é capaz de chegar a sitios aos que antes, como unha persoa que ten dúas pernas normales, non chegaba, vale? Fai moita trampa, quero dicir, isto é facer trampa, que entender o que é facer trampa. Pero el vaille estupendísimamente, porque ademais, se vos fixades os pés, o que son a parte de abaixo das próteses, esas peciñas, as vai adaptando segundo onde vai escalando. Non levan os mesmos pés, se vai a escalar por unha parede vertical, que se vai a escalar por roca, que se vai a escalar por xeo ou neve, vale? E entonces o agarre que ten é moito maior. Ademais, decidiu estudiar enxeñería e é experto en biomecánica e en fabricación de próteses e o seu traballo está orientado a fabricar próteses que funcionen o máis parecido ou que dean a mobilidade o máis parecido ao que sería unha perna humana, vale? Esas son próteses que el deseñou.
Diríades que Hugh Hare é discapacitado? E a Terry Fox. Coñecedes a Terry Fox? Algúnha xente, sí. Terry era un rapaz canadiense. Con 18 anos diagnosticáronlle un osteosarcoma e naquela época, estamos falando de 1978, o osteosarcoma era amputación sí ou sí, vale? Amputáronlle unha perna, a dereita. Eu teño dúas dereitas e dúas esquerdas, teño que pensar antes de decilo. Tamén, ele era deportista. E entonces, xusto despois de que lle amputaran a perna, leu sobre a primeira persoa que fora capaz de completar un maratón, o maratón de Nova York, sendo amputado. En 1976 fora isto. O primeiro amputado que correu e rematou a maratón de Nova York foi en 1976. E eso lle inspirou e decidiu que iba a empezar a correr. Iba a correr en 1978, estamos pensando nas próteses daquela época. Empezou a entrenar, ao pouco de estar entrenando, correu unha maratón e a rematou. Cando a rematou, confesoulle a súa familia cal era o seu obxectivo real, vale? O seu obxectivo real non era correr unha maratón. O seu obxectivo real era cruzar Canadá correndo cada día unha maratón. Cada día. De xeito que a xente donara diñeiro para a súa causa e o seu obxectivo era cadar pois algo así como $1 canadiense por cada habitante de Canadá ao final da súa xesta. Empezou a correr ali, naquela esquiniña, vale? En San Xoán de Terranova. E correu 143 días prácticamente seguidos. Descansou solo 2, e porque lle pediu a Asociación Canadiense contra o Cancro para que chegara un día determinado a Ottawa. Vale? Foi os 2 únicos días que descansou. 143 días seguidos correndo cada día unha maratón. Eu hai días que non a corro, non sei vos. 5.373 kilómetros correu. E cando chegou a ese punto, a ese último punto vermello que vedes, empezou a ter un tos moi forte, moi forte. Temeu o peor, ingresárono e o cancro tiveron a metástase e estaba no pulmón. 9 meses máis tarde morreu. Non logrou completar a súa xesta. Cando empezou, ninguén lle facía caso, vale? Era un tolo. Pero segundo foi avanzando e gañando terreno, a xente foi coñecendo a súa fazaña e cando tivo que deixalo, houve varios deportistas canadienses que se ofreceron a rematar a carreira por él. E el decía que non, que a quería rematar él. Non foi quen, non puido. Pensade que o seu obxectivo eran $24 millóns canadienses. O día que deixou de correr, o 1 de 9 de 1980, casi 6 meses despois de empezar, recaudara $1,7 millóns canadienses. En abril de 1981, que foi cando morreu, levaba $23 millóns recaudados, casi o seu obxectivo, porque según enfermou a xente empezou a donar, e a súa morte se creou un maratón que leva o seu nome. E hoxe en día leva recaudados $600 millóns canadienses para a loita contra o cancro. Diríades que Terry é discapacitado? A ver, para los frikis de la sala. Sabedes quen este... ¿No? Hai alguén que non o sabe? Non sabedes quen é Matt Murdock? E se vos digo que é Daredevil, hai os fans do cómic. Matt Murdock nace a finales dos anos 60, en 1968, da pluma dun dos máis grandes creadores de cómic dos Estados Unidos e do mundo, que é Stan Lee. A Stan Lee debemoslle os 4 Fantásticos, debemoslle, todo un universo Marvel, debemoslle a Stan Lee. E debemoslle a Daredevil. Matt Murdock, a súa historia, é un rapaz cego, queda cego por un accidente. Pensade que nace nos anos 60 e aquilo que se levaba naquela época era a enerxía nuclear e os accidentes nucleares.
Entón, ten un accidente con un camión con residuos nucleares, incomprensiblemente só queda cego e non morre de múltiples cancros, pero o resto dos seus sentidos se agudizan e se converte en un superheroe que todos coñecemos hoxe por hoxe como Daredevil, que en España, cando se empezou a editar, como curiosidade, o atoparedes como Dan Defensor, porque había que xustificar as dúas Ds que levaba no traxe. Hoxe por hoxe se lle chama, todo o mundo lle chama Daredevil, é moi famoso porque ten Netflix unha serie sobre el, vale? É un dos personaxes máis complexos de Marvel e, sobre todo, que cuestión importante e por que vos lo traio aquí. Cando Stan Lee pensa neste superheroe, non pensa en integrar a los pobrecitos discapacitados. Pensa en un personaxe que mola, e que mola moito, vale? Isto é moi importante, porque ao final, se os exemplos que temos sempre son del pobrecito discapacitado, mal vamos. Pero igual, a quen non coñecedes é a James Holman, non? Bueno, James Holman sí que era cego, bueno, non foi cego toda a súa vida. James Holman naceu a finais do século XVIII en Inglaterra, se enrola na Royal Navy, empeza a combatir e unha enfermedade dos osos, porque pensade que estamos a falar de 1802, 1803, a medicina non era o que é hoxe, con unha enfermedade dos osos empezan a doer os osos un montón e pouco a pouco queda cego. E con 25 anos queda total e absolutamente cego. Retírano do servicio, porque claro, facemos con un mariñeiro cego en 1800 e pouco. E gana o privilexio de ser un cabaleiro da Royal Navy no castelo de Windsor. A xente que quedaba tocada e discapaz en combate, lle deixaban a posibilidade de vivir no castelo de Windsor, poca broma, e o único, digamos, requisito que se tiña era que había que oír misa unha vez ao día, polo ben da realeza británica, non? Rezando polo rei e pola reina. El eso, imaginade un rapaz aventureiro que leva toda a vida metido nun barco e tal, como que non. Entonces decide, convence a xente do castelo de Windsor de que vai a estudiar medicina. 1820, en Edimburgo, que xa ten, logra sacar a carreira de medicina. Porque o Braille non se inventara daquela, pensade que isto era ir moitas veces á mesma clase hasta que me lo aprenda de memoria. O sea, pensade que hoxe en día xa nos costa ir unha vez a algunha das clases, pois ele iba 3 ou 4, hasta que o aprendía. Cando por fin xa saca a carreira de medicina, di, pois agora o que queiro é ver mundo, así, con mucho sentido del humor. E decide facer unha pequena viaxe a Europa. Cruza o Canal da Mancha e empeza a viaxar por Francia. Pensade Francia en 1820, isto en dilixencia, en un carro tirado por cabalos, carreteras, camiños, aquelo iba, todo lento que podía ir. E entón, el decide que, como dentro se aburre, que o que vai a facer é atar un cordel a dilixencia e el ir correndo detrás para fortalecerse. E así se cruza Francia. Claro, cando chega ao outro extremo de Francia, é un hombre cachas e fornido. Entón, cruza a Italia. En Italia, bótano de Roma, baixo o risco de excomunión, porque o pillan subindo a cúpula de San Pedro intentando sair por fora, para velo por fora. Sube hasta o Vesubio, que daquela estaba activo, para cheirar a caldeira, a ver como cheira un volcán activo. Cego, el solo. Ali, baixando do Vesubio, atópase con outro compañeiro que, co que servira, que polas bombas, acordádevos dos cañóns, dos cañonazos, quedara sordo. E deciden seguir xuntos viaxe. Non é broma. E así, se tiran un bo anaco todo un ano e volve a Inglaterra porque el non lle deixaba máis tempo que un ano sin estar no castelo de Windsor. Volve, publica un libro e, bombazo de la época, bestseller total. Entón, dice, vamos de novo.
E decide que, bueno, que eso de Europa está bien, pero o mundo é moi grande, e como é moi grande, eu vou a dar a volta ao mundo camiñando. Chega hasta Mongolia, vale? Fronteira con Mongolia. E aí o Zaro deporta, di, cego, como vai a chegar un cego solo camiñando desde Inglaterra? Tú eres un espía, fora. E o collen, o meten, que é o mellor que lle pudo pasar, porque naquela época podían tirar con él e decir que lo perdieron, pero polo menos o meten nun carro e o devolven á fronteira. E por aquí no vamos bien. E entón se enrola en un barco pesqueiro, e decide circunnavegar o globo, saltando de barco en barco, e facendo observacións naturalistas. É cego, total. Vale? Noméano, evidentemente, membro da Royal Society e membro da Linnean Society. Recordemos que en esta época é o momento do boom de clasificar todas as especies. E, de feito, se leedes a Darwin, cando o seu libro sobre as viaxes que fai no Beagle, cita a James Holman como unha das súas inspiracións e cita algúns dos descubrimentos de Holman. E isto sin tecnoloxía e sin nada de nada, é unha historia desas poucas que se coñecen. Bueno, ademais era un Don Juan, un éxito con las mujeres tenía. Porque él, daquela época, os cegos se esperaba, lo que se esperaba un cego, que levaran unha venda atada, tapando os ollos, para que non se lle vira que eran cegos. Non melloramos moito, porque hoxe esperamos que un cego leve unhas gafas negras, que solo mellora un pouquiño aquelo da venda. Pois tiñan que levar unha venda e, bueno, por suposto, dedicarse á mendicidade, que era o que se esperaba dun cego. E el, que era moi coqueto, se negaba a levar a venda. E aprendeu a manexarse como se vira perfectamente. E logo, moito do que lle debemos a él é o que sabemos sobre ecolocalización en persoas cegas. El, como se movía solo, aprendeu a bater co seu bastón en diferentes sitios e, en función do ruido que facía, sabía que tamaño tiña unha habitación, a que distancia estaban as cousas, vale? Básicamente, o que fai Daredevil, o supersentido de Daredevil é a ecolocalización, vale? Bueno, estos son retratos da época e está señalando aí o globo que circunnavega e morreu de ancianito, o sea, que lle dou para ter moitas aventuras. Vos diríades que Holman é discapacitado? Eu a volta ao mundo todavía non a din, non sei vos, Coñecedes a Carly Fleischmann, non? Vou mirando porque, ainda que non empecemos en hora, acabamos en hora, non vos preocupedes. Carly é autista, ten trastorno do espectro autista, está dentro do espectro autista. É unha persoa, ademais, con un autismo grave, severo, incapaz de verbalizar. Cando Carly tiña 8 ou 9 anos, non tiña ningún tipo de comunicación verbal e estaba traballando coa súa terapeuta e había un ordenador encima da mesa. E tiña unha rabieta terrible ese día, terrible. E a terapeuta estaba desesperada. Entón, Carly achegouse ao ordenador e no procesador de textos que estaba aberto nese momento tecleou as letras tooth, hurt, dente e doe, vale? E esas foron as súas primeiras palabras. A partir de aí, efectivamente, tiña unha infección destas tremebundas que a motivou a comunicarse e a partir de aí empezaron a traballar con ela. Non vos vou a decir que foi un camiño de rosas, ni moitísimo menos, porque, bueno, comunicou eso e ao mellor despois non quería decir nada en semanas ou en meses. Pero pouco a pouco foi un traballo lento, pero productivo. Carly aprendeu a comunicarse tecleando primeiro en un ordenador e despois en un iPad. Ela teclea e, con síntese de voz, reprodúcense as súas mensaxes, vale? Dese xeito se comunica con todo o mundo ao seu arredor. É unha persoa que neste momento ten conta de Twitter, podedela seguir en Twitter, ten Facebook, por suposto, ten publicado un libro co seu pai, Carly's Voice, ou A Voz de Carly, e o seu último fito, bueno, é unha persoa moi activa
ao respecto dos dereitos das persoas con TEA, conta moito porque o vive de primeira man, claro, pode contar que sinte cando está tendo unha crise ou por que a veces aletea ou por que se descontrola, por que ocurre aí dentro, que moitas veces non é fácil de saber. E o seu último fito, podedelo seguir en YouTube se queredes, é que ten un talk show, un show destos de entrevistas con famosos, que se chama Speechless with Carly, sin voz con Carly. Ela vai escribindo as preguntas no seu iPad e os famosos lle contestan. Vale? Ten un sentido de humor fino, rapaza, de verdad que sí. Diríades que Carly é discapacitada? No. Bueno, si tuviéramos audio, creo que estábamos tratando de conseguir, veríamos este vídeo. Non o podemos ver, pero vos conto eu de que vai isto. Hola. É un vídeo sobre Evelyn Glennie. Coñecedes a Evelyn Glennie? Evelyn Glennie ou Dame Evelyn Glennie. Dame é o equivalente a Sir para mulleres, unha dama, vale? Igual que os cabaleiros británicos. De feito, eso é a raíña nomeando a Dame, nomeando a dama do Imperio Británico. Evelyn Glennie é unha percusionista de renome, é a única percusionista que leva ou que levou adiante unha carreira como percusionista solo no mundo. É unha persoa que tocou nos mellores escenarios do mundo, tocou con Herbie Hancock, tocou con Björk, vale? Compón música afinada, percusión afinada, é dicir, non toca solo tambores, toca marimbas e vibráfonos, que son instrumentos afinados, compón ela. E ten 90 decibelios de perda auditiva en ambos oídos. É sorda, sorda profunda, vale? Cando tiña 12 anos, empezou a perder o oído e en cousa de un ano quedou totalmente xorda. Bueno, totalmente, 90 decibelios, entendedes se sabedes algo de audición, con 90 decibelios non se perciben as cualidades do sonido. Para facer música é ser sordo. Ela estudiaba piano e o profesor de piano largouna da clase. Xe que non sabía que iba a facer con unha persoa xorda, non sei que vou a facer, non, se non olles, fora. E apiadouse dela o profesor de percusión, da escola de música na que estudiaba. Entón, primeiro empezou a tocar con ritmos, os percusionistas, os sordos os ritmos o levan moi ben, as persoas xordas, pero logo o profesor deuse conta de que ela era capaz de percibir diferencias entre os tonos máis agudos e os máis graves. E entón, ela o que facía era, a sala na que ensayaban era unha sala cerrada con pladur, que o pladur sabedes que transmite moi ben a reverberación. Entón, ela se pegaba ao pladur da habitación e o profesor tocaba. Imaginade, primeiro un do agudo e un do grave. E ela distinguía cal era cal. Cando xa distinguía unha distancia de octava, pois un sol e un do. E cando ela xa distinguía unha distancia de quinta, un mi e un do. E cando ela xa distinguía unha distancia de terceira, e así sucesivamente, ata chegar a distinguir un do dun do sostenido, a distancia de medio tono, vale? O que lle permitía tocar perfectamente. Fíxose unha grandísima percusionista e intentou entrar no Real Conservatorio de Londres. E lle dixeron que non, porque eres sorda. E ela dixo, pero se non sabes como toco, por que non? Déixame que toque, déixame que demostre o que podo facer. Houbo bastante debate, porque ademais ela recurriu unha gran loitadora e ao final logrou que lle fixeran unha proba e entrou. E a raíz de que ela entrou, se cambiaron totalmente os criterios de acceso ao Real Conservatorio de Londres. De xeito que agora non se lle di que non de entrada a ningunha persoa, porque ao mellor ti queres facer contrabaixo e non tes brazos, pero igual tocas cos pés. E iso non nos ten que importar. O que importa é a música, vale? Si recordades a inauguración dos Xogos Olímpicos de Londres 2012, a ceremonia, se a tendes máis ou menos na cabeza, houve un momento tremendo, ademais, de emotivo, no que arranca a revolución industrial, no que a campiña inglesa se transforma en un montón de fornos, e salían un montón de traballadores, de supostos traballadores, con latas como con cubos de lata, percutindo neles. Ese momento se chamaba o pandemonium.
Era unha composición de Evelyn Glennie e era ela que comandaba todo o grupo de percusionistas. Esa foto é da ceremonia de apertura duns Xogos Olímpicos, non duns Xogos Paralímpicos, que parece que todas as persoas que teñen algún tipo de diversidade funcional teñen que estar nos Paralímpicos, non, duns Xogos Olímpicos. Pois parece discapacitada. Jessica Cox. Coñecedes a Jessica? Eu son fan de Jessica, totalmente fan. Jessica naceu sin os dous brazos, vale? E todos os seus profesores e os seus terapeutas intentaron durante toda a vida de neno, quero dicir, de nena, que usara unhas próteses para poder valerse por si mesma, pobrecita. E con 14 anos dixo que nunca máis, que aquelo non era parte dela e que non as toleraba. Non lle foi mal a Jessica, porque iso que vedes aí é o seu avión. É piloto. Pilota un avión, ela sola, por suposto, un avión de monoplaza, como ben vedes, ela sola, un avión sin adaptar. E non lle falta sentido do humor, porque dice, mira mamá, sin manos. Ademais, é cinturón negro de taekwondo, fai surf, fai submarinismo, por suposto, fai toda a súa vida, escribe, lávase, peínase, maquíllase, atende a súa filla, pero que a min máis me impresiona, usa lentillas. Con mis 10 dedos de la mano. Si tengo que hacerlo yo, me arranco un ojo. A calidade non é boa, pero non hai moitas fotos dela poñéndose unha lentilla. Diríades que discapacitada, pobrecita, que dejó las prótesis. Bueno, conduce, por suposto, botase gasolina ela sola e esas cousas. Bueno, si funcionara o vídeo, que non funciona, e non vou intentar conectar a internet agora porque perderíamos tempo, se non vos lo mostraba, pero si buscades, hai un vídeo precioso, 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 buscades en inglés, mellor, máis fácil. Girl, no hands, learn to eat, ou algo así, vale? Un vídeo chulísimo que circulou estes días por internet dunha nena pequeniña en Rusia que naceu sin os dous brazos e que está aprendendo a comer cos pés, vale? E é a nai grabando. É un vídeo destos de minuto e medio para meter un trociño de nada na boca. E por que vos quería mostrar ese vídeo? Porque o máis difícil aí é facer o que fai a nai. Nada. Vale? Porque te desesperas, porque o que queres é meterlle a comida na boca, porque o que queres é facelo por ela. Vale? E iso é xusto que non debemos facer, iso é xusto que non fixo ninguén por toda a xente que temos aquí detrás. Vale. Ahora vamos a cambiar totalmente de tercio e quero lervos un texto. Un texto que para min é un pouquiño longo, pero eu creo que paga a pena. É un texto moi especial e que ten moita relación con Coruña por dúas razóns. A primeira vos la conto ahora e a segunda despois. A primeira é porque o descubrín da man de Carmen Saavedra, que é unha mamá, a mamá que está detrás do blog Capaces, con doble P. Carmen é, bueno, non sei que decirvos que é Carmen. O sea, a mí me enseña máis Carmen que todos os profesores universitarios, con cariño lo digo, do mundo. É mamá dun neno con diversidade funcional e unha das persoas con maior capacidade para transmitir o que supón ter un fillo con diversidade funcional do mundo. Este texto non é seu, ela fixo a traducción e a través dela o coñecín eu. E a outra vos la conto logo. Para non baixar as luces, vos pediría que pecharades todos os ollos mentras leo. E vades a entender, en canto empece a ler, por que vos pido que pechedes os ollos. Vale? Ahora si me sento para ler. É un pouquiño longo, pero se vos vai a pasar rápido, xa veredes. Barry é unha persoa vidente. Visita unha cidade onde todo o mundo é cego. Cando acude ao restaurante a cenar, resulta imposible ler o menú en braille. O camarero introduce unha modificación nese entorno
e lle lee o menú a Barry. Mentras espera que chegue a súa cea, anoitece e a sala tórnase oscura. Non hai luces no restaurante. Barry é incapaz de ver a comida que o camareiro acaba de servirlle. Tira accidentalmente o vaso de auga e, sin querer, empurra demasiado a comida e sáleselle do plato. Traslada as súas queixas ao camareiro, que responde traéndolle unha linterna. Aínda que o restaurante se enorgullece do trato que dispensa aos seus clientes especiais, Barry está indignado e síntese moi violento. Necesita as 2 mans para cortar a carne, así que non pode suxeitar a linterna. Intenta apoiar a linterna na mesa de diferentes maneiras para encontrar unha forma de enfocar hacia o plato, pero sin éxito. Ao final, e despois dun par de bocados, acaba desistindo. Barry empeza a sentirse como un extraterrestre. Cansado, hambriento e frustrado, inicia a súa expedición a través do restaurante, a oscuras, tratando de chegar á recepción do hotel. Apenas dá uns pasos cando se dá de bruces contra un grupo de comensais e a punto está de tirar a un bebé da súa trona. O camareiro acude ao rescate, collelle do brazo e condúcelle a través do restaurante ata a recepción. Polo camiño, Barry escoita murmurios, aínda que non pode ver ao autor do comentario, pero din: «Pobre hombre», dice unha muller. Ríñelle o home ao seu fillo por reírse. Non se ríe uno de la gente. Barry está completamente abochornado. Unha vez alcanza a recepción, o camarero coloca a Barry xunto a unha columna ao lado do mostrador. Temeroso de que Barry poida molestar os clientes do hotel, choque contra eles ou contra o mobiliario, o camareiro pídelle que non se mova do sitio. «Señor, teño que volver ao restaurante, pero non quero que se faga dano ou se perda. Así que, por favor, permaneza aquí. Xa virán a atenderlle». Barry non é capaz de ver a cara do camarero, pero pola voz despréndese unha mezcla de pena e de enfado. Barry é capaz de oír como outras persoas se rexistran diante del. Entende que ten unha cola importante. Despois de que transcurran uns 10 ou 15 minutos, o ambiente parece calmarse e Barry escoita como 2 dos recepcionistas murmurian. Non é capaz de oír toda a conversación, pero capta un exasperado: «Non sei», seguido de «é que nunca atendín a ningún». El di: «Gustaríame rexistrarme, por favor. Non teño reserva, pero necesito unha habitación para esta noite. Dispoñen de algunha habitación que teña iluminación?» «Pois non». «O lamentamos», responde o recepcionista. A incomodidade de Barry aumenta por momentos mentre se encamiña cautelosamente ao lugar de onde procede a voz do recepcionista e di: «Pero necesito unha habitación que dispoña de luz. Non podo desenvolverme na escuridade. Non teñen al menos unha sola habitación con luces?» «Non, señor, lamento», responde. «Nunca antes necesitamos unha habitación iluminada. O que quero dicir é que non solemos ter este tipo de huéspedes. Neste escenario, quen ten a discapacidade? O entorno é perfecto para a maioría, pero crea moitas barreiras para Barry, que experimenta unhas dificultades enormes. En ese entorno é Barry e non as persoas que son cegas quen ten unha discapacidade. Avancemos na historia e digamos que Barry se enamora dunha muller cega. Ela quere mudarse a esta comunidade e Barry quere estar con ela. Acepta un novo emprego como comercial e o seu traballo obligará a relacionarse con esa comunidade de forma habitual. Que pode pasar? Según o modo de pensamento tradicional, espérase que Barry experimente numerosas complicacións e problemas, así que os profesionais intervirán na vida de Barry para facer frente ás súas necesidades e solucionar os problemas. En primeiro lugar, estudiarán a Barry e identificarán todas as súas carencias. Para poñelo ben, como a maioría, ofreceránlle terapia braille. Necesita esta habilidade para o seu novo traballo. Ademais, asignaránlle sesións para aprender a manexar o bastón 2 veces por semana. Necesitará practicar moitísimo co bastón antes de estar listo para salir pola noite ou moverse en habitacións oscuras durante o día. Non hai luces en ningún edificio, porque ninguén as necesita. Durante a terapia de bastón haberá profesionais que enseñen a Barry a forma correcta de soster o bastón, de orientalo ao avanzar e demais cuestións relacionadas con este instrumento. Tamén recibirá terapia de orientación para aprender como desenvolverse en calquera contorno. Empezará pola súa casa mostrándolle cal é cada habitación e despois continuarán enseñándolle outras cousas como a distinguir entre un bote de champú e outro de veleno para ratas, que parece bastante interesante. O obxectivo final é convertir a Barry en unha persoa cega o máis normal posible. Se descoñece canto tempo pode levar isto e ninguén garantiza que poida lograr estes obxectivos.
Sin embargo, e desde a óptica destes profesionais, as terapias son a única alternativa. Para disgusto dos expertos, Barry abandona todas as terapias. Encontrou unha alternativa para afrontar esta situación. Expertos e outros profesionais consideran a súa postura radical, pero para Barry tan só se trata de sentido común. Identificará e usará as ferramentas que necesita para sair adiante. En lugar de ir a terapia de bastión ou de orientación, adquirirá diferentes tipos de linternas de bolsillo con montóns de pilas extra. Estas ferramentas serviránlle pola noite para aquelas estancias sin luz. Nunca confundirá o bote de veneno para ratas co de champú gracias ás súas eficaces linternas e ás súas pilas de longa duración. En lugar de ir a terapia de braille, usará diferentes clases de tecnoloxía asistiva, incluindo un ordenador e un escáner capaces de traducir o braille a linguaxe escrito e viceversa. Sempre que sexa posible, pedirá axuda a quenes utilizan braille. Sabe que a mellor maneira de aprender braille non é a través de horas de práctica, sino usando na vida real. Ahora podedes abrir os ollos. Nesta situación, quen era a persoa discapacitada e por qué? Que era o que estaba convertindo a Barry en discapacitado? O entorno. Non era o seu problema, un problema do entorno e de adaptación. Se vos interesa, ademais de buscalo no blog de Carmen, este texto escribí no Katie Snow nun libro que se chama Disability is Natural, a discapacidade natural. Pero decía que lle teño certo cariño a este texto porque a outra vez que utilicei así en unha charla, foi tamén así en Coruña, pero foi en un contexto totalmente diferente. Era unha charla sobre tiflotecnoloxía, vale? Dada na 11, e o meu auditorio era nun 90% cego. Así como vos estabades todos graves, serios, poñéndovos na piel do pobre de Barry, neste caso anterior, había carcajadas. Ja, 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 ja. Pobre Barry. Vale? Lles parecía como, que absurdo que non sexa capaz de cortar a carne sin mirar. Que absurdo que vaya tropezando coa xente. Verdad? O que nos parece a nós, que absurdo que non quiera pois aprender braille ou que non quera usar as próteses. Que absurdo. Non, o absurdo é do lado que estás, do problema. O que está do lado bo do problema sempre o ve absurdo. O que está do lado malo xa non o ve igual. Bueno, polo tanto, non podemos falar de discapacidades. Se de algo vos convencín ou intentei convenceros hasta ahora, é que non podemos falar de discapacidades. Temos que falar de capacidades. Vale? As capacidades son esas aptitudes ou talentos que nos predispoñen a lograr facer algo. Non somos as nosas discapacidades. Nin nós, nin ninguén. Ninguén é as súas discapacidades. E para iso, pois hai certas cousas que nos axudan, que é do que vamos a falar nesta segunda mitad. O primeiro, cumplir a lei. Vale? Cumplir a lei non é unha cousa que se discuta, non é unha cousa opcional. É dicir, cando a min alguén me di non creo en la escuela inclusiva, é un derecho, da igual que creas ou non. Os dereitos teñense, vale? Os dereitos non dependen do que ti creas. E esta é o que nos afecta en educación, a Convención Internacional de Dereitos das Persoas con Discapacidade, o artigo 24, que o que fala de educación. Solo con que cumplíramos eso, e teríamos andado, pero moito. Entre outras cousas, nos di que ten que haber un sistema de educación inclusiva para todos, en todos os niveis e ao longo da vida. Desenvolver o potencial humano, a personalidade e os talentos, a creatividade das persoas con discapacidade, todas as súas aptitudes mentais e físicas, facer que participen de maneira efectiva na sociedade. Para facer isto efectivo os Estados partes, España é un Estado parte, un Estado asinante desde 2006 e, polo tanto, ten rango de lei en España. Vale? É dicir, non poden non cumplirse isto que se di aquí. Deben garantir que as persoas con discapacidade, fala de persoas con discapacidade, porque o termo aceptado internacionalmente, poden acceder a unha educación primaria e secundaria inclusiva, de calidade e gratuita, en igualdade de condicións que as demais e na comunidade na que vivan. Que non é pouco, Que se fagan axustes razonables en función das necesidades individuais,
ollo cos axustes razonables, porque o que nos parece razonable dun lado do problema igual non é tan razonable do outro lado do problema. E ten que ser razonable para os dous, senón xa non é razonable. Vale? Que se preste o apoio necesario ás persoas con discapacidade no marco do Sistema Xeral de Educación para facilitar a súa formación efectiva e que se faciliten medidas de apoio personalizado. Tamén brindarán ás persoas con discapacidade a posibilidade de aprender habilidades para a vida e o desenvolvemento social, para propiciar a participación plena en igualdade de condicións na educación e como membros da comunidade. Isto se trata de que incluir as persoas con diversidade funcional non pode ser eu dou todo para elas, pero sin elas. Xa decido eu o que elas necesitan. Eso é o que non pode ser. Teñen que decirnos elas os que necesitan. Facilitar a aprendizaxe de braille, escritura alternativa e outros medios e formatos de comunicación aumentativa e alternativa. Habilidades de orientación e de mobilidade, titoría e apoio entre pares. Facilitar a aprendizaxe de lingua de signos e a promoción da identidade lingüística das persoas xordas. Asegurar a educación das persoas, en particular dos nenos e nenas cegos, xordos e xordocegos, que se impartan nas súas linguaxes e modos e medios de comunicación máis axeitados á formación. Bueno, o punto cuarto pareceme moi importante. Di que os Estados partes, a fin de contribuir a isto, adoptarán as medidas pertinentes para empregar docentes, incluídos docentes con discapacidade. Que non sei cantos coñecedes, eu poucos. Incluídos docentes con discapacidade. Que estean cualificados en lingua de signos ou braille, ou para formar profesionais e persoal que traballen en todos os niveis educativos. E os Estados partes asegurarán que as persoas con discapacidade teñan acceso xeral á educación superior, á formación profesional e á educación para adultos e ao aprendizaxe ao longo de toda a vida. Nada de la primaria muy bien, la secundaria ya veremos y después... ¿Vale? Eso no. Cumplir a norma é importante. As normas inclúen tamén aquilo da accesibilidade. Vale? A min esta frase parece moi reveladora porque falamos de accesibilidade, que é norma, e logo de usabilidade, que é como usalo, como as cousas son fáciles de empregar e de manexar por todo o mundo. E me parece moi importante esta distinción, porque moita xente dice, es que mi sitio web é usable. Bueno, é a cena comestible. É dicir, con eso non chega. É dicir, é un mínimo, é necesario, pero non chega con eso. Temos que garantir accesibilidade e temos que garantir a usabilidade. Polas persoas con diversidade funcional, tamén. Pero cando un sitio é accesible e usable, todos o usamos máis cómodamente. Cando non o é imposible de usar para as persoas con diversidade funcional e para os demais é moi incómodo. Estas webs, por exemplo, que nos ponen anuncios moi intrusivos e que lle queres dar un botón e de repente o botón salta e desaparece da túa pantalla e aparece un anuncio e lle das ao anuncio e non querías e volta para atrás e agora me cargou e me salta un vídeo e eu non quero e este tipo de cousas van totalmente contra a accesibilidade, van totalmente contra a usabilidade e van totalmente contra nós, non só contra as persoas con diversidade funcional. A tecnoloxía. Ahora vamos a falar de tecnoloxía. Vamos a entrar no asunto. De que credes que vamos a falar? Con que credes que está fabricado todo eso? Todos a la vez, no. Con impresión 3D. ¿Vale? O de arriba é un cubo de Rubik. Cubo de Rubik. Todos xogamos algunha vez o cubo de Rubik. Digo xogamos, non digo completamos. Non quero abrir feridas a esta hora da mañán. Demoslle voltas. E logo cada un ten o seu sistema, quero decir. As pegatinas, igual que se poñen, se despoñen. Isto te empezas. A veces se desmonta. E xa que o montas, pues que vaya ordenado, non? O que pasa é que o cubo de Rubik é altamente inaccesible para unha persoa cega. Entón, alguén con boa cabeza pois fixo un instructables que podedes buscar, é moi fácil, 3D Braille Rubik, para facelo
en braille. Esas peciñas están impresas en 3D con calquera impresora 3D das que hai agora, hoxe por hoxe sí, nos colexios, nos institutos hai impresoras 3D, ou que teñades na casa, si tendes, ou no traballo, e, bueno, o Instructables ten os arquivos para descargar e imprimir as peciñas, vale? As losetas. É certo que o fan en blanco, para que, bueno, porque o PLA blanco é moi baratiño, e porque así non te complicas. Pero non hai nada que obrigue a que o cubo de Rubik, accesible en braille, teña todas as losetas blancas. Quero dicir, que se pode facer para que ademais teña color. Non nos esquezamos, que se ten 4 pode ser vermello e se ten unha pode ser azul, vale? E así é moito máis atractivo para todo o mundo. Tampouco vamos a caer nesa idea de isto para a diversidade funcional, isto non. A impresión 3D está abrindo un mundo absolutamente alucinante no que ten que ver coa integración das persoas con diversidade funcional. Absolutamente alucinante, sin máis. Porque nos permite facer cousas como esta. E por que empezo por exemplo do cubo de Rubik? Porque xa está ben de pensar sempre que vamos a facer adaptacións para a clase. As clases están moi ben, pero os nenos o que queren é xogar. É dicir, os nenos cando van ao cole, e eu son mestra de primaria, cando van ao cole nos din, ai, que bien, hoxe toca que ganas tengo de matemáticas. Non, os nenos din, e mentres vou de camiño, vou a falar con non sei quen e lle vou a contar o que fixen onde e despois no recreo vamos a montar un partido de non sei cuá. E despois no comedor e no medio deso que non falan é esa incomodidade que somos os profes que estorbamos, vale? E que hai que estar porque hai que estar, pero hai que estar porque logo ven o comedor que onde eu vou a xogar. E realmente xogando é onde os nenos aprenden, onde os nenos se desenvolven. Así que cando pensemos en adaptacións, non pensemos só en matemáticas e en lingua castelá e en naturales, vamos a pensar en xogar, que tamén é moi importante. Aquelo de ali é un cerebro impreso en 3D, impreso unha impresora 3D, un modelo cerebral con todas as súas circunvolucións. É certo que para unha persoa cega, verdad? Si James Holman, cando estudiou a carreira de medicina ali en Edimburgo, este pobre home en 1800 e pico, tivera eso, alucinaba por colores, vale? Igual lle deixaron tocar un cerebro, non vamos ahora, logo toca el café, igual hai xente aprensiva. Pero de entrada, isto é moito máis limpio, verdad? O sea, e podes sobar todo o que queiras e hurgar así nos intersticios todos. É interesante para un estudiante de medicina, aínda que vexa, ou non? Non vos parece? É interesante para un rapaz de secundaria, vexa ou non vexa? Eu son profe de bioloxía e eu prefiro ter modelos 3D que dibuxiños. Ou senón que pintan os homes plásticos en todos os institutos deste país. Vale? A diferencia que con un home plástico temos un para toda a clase, con unha impresora 3D podemos ter un por cada alumno e que vaya ao seu ritmo. Que non sea 10 minutos e medio para tocalo porque lle toca a Pepito, que vamos en cola. Podemos ter un para cada alumno. E ademais para o alumno que ten discapacidade visual. Ademais. Pero é para todos. Isto de aquí abaixo é un mapa en relieve. Vale? Está moi ben as audioguías, pero un mapa en relieve é fantástico. Eu non sei por que non hai máis sitios que imprimen os seus mapas, as súas guías en relieve, en PLA, que isto dura la vida, pode ir en lavavajillas. Funciona fantástico. E os prestan cando ven unha persoa con dificultade, con baixa visión. Non costa nada. E aquelo, sabedes que é aquelo? Aquelo é unha man protésica. Está impresa en 3D. Xogando con cubo de Rubik, porque é un clásico do cubo de Rubik. Queda moi molón. Aquela man está en un proxecto que se chama Enable the Future, que é así escrito tal cual, e a web. É un proxecto que inclúe o que ten decenas de modelos 3D de próteses de man con muñeca, man con codo e casi a to ombro, vale? Dependendo da parte que lle falte a persoa e dependendo se a ten pero non funcional ou non a ten, vale? É dicir, se eu teño cóbado, pero o meu cóbado non é funcional,
igualmente o teño e podo anclar aí cousas. Outra cousa é que se é funcional, ademais podo desplegar a man, abrila cando fago este movimento e pechala cando fago este. Vale? Os modelos están aí, están escalables, e o que permiten é que calquera persoa, bueno, non vos mañán, se non sodes un pouquiño hábiles no manexo de obxetos 3D, pero con un pouquichiño de formación, e un proxecto moi bonito en Euskadi, de un grupo de nenos de primaria que imprimiu na impresora 3D do seu centro unha man protésica deste proxecto para un rapaz do seu grupo que non tiña man. E imprimiron os propios rapaces de sexto de primaria. Levoulles todo o curso, é certo. Pero a mí como proxecto me vale, Tanto que falamos de ABP, a mí me vale. Aquí en Coruña tendes un magnífico grupo de adorables frikis que se chaman Bricolabs, que están radicados na Domus, reúnense ali, e Bricolabs imprimiu unha man 3D para un rapaz que non tiña man. Imprimiulle dous modelos, porque unha quería como a de Iron Man, pero esa solo para las fiestas, alcohol e unha normalita, negra. Porque son nenos, claro. Pero o mellor de todo é que lle enseñou ao rapaz como imprimir as súas propias mans. Así que o rapaz ahora é autónomo e se imprime sus repuestos. Isto, os que traballades con próteses, os que traballades con ortopedia, todo o que diga ortopedia leva un 0, o 2, o 3 más. Vale? A diferencia entre eso e se me rompió un dedo, voy e me lo imprimo, es importante, ¿eh? Y logo os nenos tenen un vicio. Vicio como outro calquera que crecen. Non se quedan como están. E a man que me sirve con 10 anos, con 12, quédame pequena. Igual teño que imprimir outra. Vale? A posibilidade de ser autónomo é increíble. O sea, a sensación de non dependo dos demais é brutal. E se ahora lle quero facer unha mellora porque me resbalan os axetos e poñerlle unha goma, non teño medo de poñerlle esa goma, porque se se estropea, pues me imprimo outra, así de chulo. Me estropeo unha mano, me hago outra. Va chulo yo. Esa diferencia, esa posibilidade de apañar, de non depender, pensad a diferencia que é eso, teño que ir ao médico, o médico me ten que facer un volante para ortopedista, o ortopedista me ten que facer un papel que diga que efectivamente crecín tantos centímetros e entonces de verdad merezo unha man un pouquiño máis grande. Despois eso ten que pasar polas oficinas. Xa sabedes como somos na administración pública. Si al final se hace. Vale? E para cando lle dan a man, isto pasa moito coas cadeiras de rodas. Hai rapaces que dependen dunha cadeira de rodas, que creceron, xa non collen físicamente na cadeira de rodas, para cando lle dan a nova, na nova tampouco collen. Xa teñen que ir para a seguinte. Porque xa creceron, porque crecen rápido. É o que teñen. Polo tanto, é unha das innovacións as que máis partido se lle vai a sacar nun futuro inmediato. E logo, por suposto, que permite facer todo tipo de apaños con todo que nos faga falta. Ui, aí. Este é outro dos meus favoritos. Alguén coñece eso? Non? Ninguén? Eso chamase Brainport. Como estamos nunha facultade de educación, igual alguén está familiarizado cos traballos do psicólogo Paul Bach-y-Rita. Bach-y-Rita todo junto, con guiones. Bach y Rita. Non coñecedes estos traballos? Bueno, el traballou con sustitución neuronal. E lo que di é que as persoas, o cerebro das persoas, é suficientemente adaptable como para permitirlle aprender a utilizar estímulos de un sentido para enriquecer os outros. Vos acordades de Daredevil, do que vos decía da ecolocalización? Pois algo similar. Mira, isto funciona así. Esa persoa que vendes aí é un soldado dos Estados Unidos. Estaba en Afganistán, unha granada estallou diante del e quedou cego. Vale? Quedou totalmente cego. Vedes que levan as gafas negras, que son puramente estéticas, que son a venda da que falábamos antes, para que non se vexa que non ten ollos, nada máis. Tapado. E vedes que leva unha cámara no centro, sí? Esa cámara enfoca o que ten diante e capta esa imaxe. E a manda a un procesador. Vedes que ten
como que o ten na man na segunda foto. Ten unha especie de procesador na man. ¿Sí? Ese procesador o que fai é coller esta imaxe, que é a imaxe que captaría a cámara en blanco e negro, e convertila en un bonito patrón de punto de cruz, que é este de aquí. ¿Vale? Sabedes, os patróns de punto de cruz? Ben, eso de aí. E eso de aí se traslada a esa peciña de aí que como unha piruleta, unha lollipop, sabedes esas piruletas, estas cuadraditas que se poñen na boca? Vale, pois eso é aquelo. E aquelo ten puntitos. Imaginade que os puntitos se iluminaran en blanco. Poderíamos dibuixar unha taza, verdad? Igual que todos temos feito dibuxos coloreando cuadraditos na libreta. ¿Sí? Hasta aquí me seguides o funcionamento? ¿Sí? Bueno, pois en lugar de iluminarse de blanco aqueles cuadraditos, o que fan é estimularse eléctricamente. Non moito, un pouquiño. Dar un lixeiro cosquilleo. E iso se pon sobre a lingua. E o que fai a persoa é interpretar esa vibración, ese lixeiro cosquilleo eléctrico, por iso digo pouquiño, porque senón o electrocutamos, vale? Ese lixeiro cosquilleo eléctrico e crear unha imaxe do que ten ao seu arredor. Desta maneira, en unhas 10 horas de práctica, con ese sistema, esa persoa foi capaz de moverse por unha habitación sin bastón. Se buscades Brainport en YouTube, veredelo facendo escalada. Con mis 2 ojitos yo non me atrevo. E el fai, xogando a Noughts and Crosses, ao 3 en raya coa súa filla. E a súa filla falle trampa e ela pita. Vale? Movéndose, xogando co can. Eso é unha aplicación interesante da tecnoloxía. Eso é o futuro. Vale? O futuro é experimentar. Non digo que non vayamos a ter retinas biónicas ou que vayamos a ter ollos biónicos, seguramente sí, pero para chegar a iso temos que experimentar diversas opcións e unha delas é esta. Hai outra moi similar que é con ruidos, con sons, ecolocalización, que convirte a imaxe que se percibe en un xogo de sons en auriculares binaurales, de maneira que sabedes o xogo de quente, quente, frío, frío? Pois según te vas a acercar, ou cando ides a aparcar, os que tendes sensor de aparcamiento no coche, que según se acerca, pi, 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 te vas a chocar. Pois o mesmo para que unha persoa cega se poda mover ao redor. Vale? Hai outro traballo en español no que esa plaquiña que vedes aí, a plaquiña do Brainport, en vez de ser así pequena, é máis grande, do tamaño deste folio máis ou menos, e en vez de ter estimulación eléctrica, o que ten é peciñas que suben e baixan e que fan a imaxe en 3D, en relieve. Vale? Entón, ti pos a man encima, percibes o contorno e vas camiñando. Home, é incómodo porque tes que ir, vai cambiando e ti tes que ter a man encima, pero permíteche falar e caminar ao mesmo tempo. Por exemplo, para min, eu morrería se teño que usar eso, porque o que me gusta falar, ou vexo ou falo, para min é un drama, pero evidentemente, supoño que para el non, entre non ver e ver, hai unha diferencia moi grande. E isto, xa vos digo, basease nos traballos deste psicólogo, de feito está neste proxecto, que descubriu que co entrenamento suficiente o cerebro é capaz de convertir en imaxes casi calquera estímulo. E se o pensades ben, todos temos xogado a isto. Se eu agora vos pido un pequeno experimento, todos tendes alguén diante ou ao lado? Ou detrás? Me vale tamén. Vale. En 2 segundos, buscade unha persoa e que esa persoa vos debuxe unha letra na espalda, co dedo. Vale? E vos xa dibuxades a ela. E a ver que porcentaxe de acerto tendes. 1 minuto, nada máis. Unha letra do alfabeto, porque era europeo, indoeuropeo, non un kanji japonés ni nada así, O sea, sempre hai alguno, e destes en ruso, no. ¿Sí? Acertachedes todos? Sí.
Pois é o mesmo principio, é exactamente o mesmo. Fomos capaces todos, por algo que é puramente táctil, de facer unha representación mental. E ora, se o pensades ben, como soupechedes que letra era? Porque a bichedes no vosso cerebro. Pensadeo ben. Vola dibuixaron e non tiñades unha percepción de me está rascando. Vos o que queríades era ver e o voso cerebro veu a letra, verdad que sí? Igual, cando vos debuxan algo, este é un xogo que se fai moito cos nenos ou que é un xogo así, bueno, con xente que coñeces, evidentemente, se non vamos a estar sobándonos aí, unha letra vale, pero xa máis igual é mucho. Pero é un xogo que se xoga moito, verdad? E non ten ningunha... Todos vemos o debuxo e canto máis xogas, máis complicados poden ser os debuxos, ou máis longa pode ser a palabra, verdad? Pois esa sensación, esa propiocepción que acabamos de ter todos é un pouco a que permite que isto funcione. Por que fago isto? Porque sempre que conto que Brainport todo o mundo me di, é imposible. Pois é tan posible, o sea, a lingua é moito máis sensible que a espalda. E se na espalda sodes capaces de percibir a imaxe, imaginade na lingua. Vale. Outra das grandes aportacións da tecnoloxía, isto é unha novedade novidosísima. Google Maps acaba de incluir, a semana pasada, a posibilidade de incluir para os diferentes sitios que visitades, de completar a información, dicindo se o sitio é accesible, se conta con plazas de aparcamento para persoas con diversidade funcional, se ten ramplas. A información que vos pide é diferente en cada caso, dependendo do tipo de sitio que estedes tagueando, que estedes revisando. Permite, por exemplo, que a Facultade de Educación inclúa no seu... A Facultade de Educación está en Google Maps, por eso eu estou aquí, senón estaría dando voltas por Coruña todavía. E así, o ter dúas esquerdas e dúas dereitas ten estes problemas. Entón, como hai Google Maps e a facultade está en Google Maps, eu estou aquí. Pois a facultade podería incluir, se ten accesos para cadeiras de rodas, se ten ramplas. E onde están esos accesos? Porque, ao mellor, a facultade ten dúas entradas e se eu veño en un coche e necesito un aparcamento adaptado e acceder por unha rampla, igual non teño que entrar por unha porta, senón pola outra, vale? Por exemplo. E o bo é que é colaborativo. O pode incluir a persoa que dá de alta o sitio, pero pode incluir outra xente. Esta é unha das grandes ventaxas da tecnoloxía, vale? É dicir, que todos podamos colaborar para mellorar o entorno. Acordádevos de Barry, vale? Acordádevos do caso que acabamos de ver. Sería moito máis fácil para el acceder por unha porta que está ben señalizada, que non ten escalóns, que non ten que ir co risco de caerse escaleiras abaixo, por exemplo, que entrar a la buena de Dios e a ver que é o que me encuentro. Vale? Que máis temos? Todos sabedes que eso, verdad? Eso sí. Eso sí, ¿no? ¿Sí? Como falades tan baixinho? Son pictogramas de quen? De Arasak. Outra das grandes cousas que ten a tecnoloxía é moitas veces o non tecnolóxico. É dicir, a gracia de Arasak é que non é terriblemente tecnolóxico, pero que está ao acceso de todo o mundo. Se alguén non sabe o que é, este é un pictograma, vale? É dicir, un dibuixo que representa unha realidade, está feito por un proxecto aragonés, polo CATEDU, polo proxecto de accesibilidade do Goberno de Aragón, en educación, e Arasak é exactamente eso, o sistema aumentativo ou alternativo de comunicación do Goberno de Aragón. Empezaron, eles o que querían facer realmente era facer un tabuleiro de comunicación que se chamaba Tico, vale? Tico todavía está en liña e se pode conseguir e se descarga, etc. etc. Que problema tiñan? Que claro, ti cando fas un tabuleiro de comunicación, vamos, a parte de tabuleiro, estupenda, pero que lle metes dentro? Porque a maioría dos pictogramas, pese ao que ven sendo habitual, que es que me los cojo del imprinto de donde sea,
son de pago, son privativos, vale? O SPC, que tanto nos encanta e que continuamente os profes de AL ou os de PT fotocopiamos e pegamos alegremente, son de Meyer Johnson. É dicir, cada vez que os fotocopiamos, estamos infringindo a lei. E iso supoñía un hándicap, porque se ti queres facer un proxecto e queres que ese proxecto teña éxito e teña pulo, pois preferentemente non violes muchas leyes. Xa non digo ninguna, moitas. Vale? Entón dixeron, claro, isto fixolles pensar que o mellor que facía falta non era un tabuleiro de comunicación, ou sí, pero para poder facelo, primeiro necesitaban pictogramas. Así, José Manuel e David coñeceron a Sergio, diseñador gráfico, e empezaron a facer pictogramas. Os pictogramas de Arasac evolucionaron moito e para ben, ademais. É dicir, moita xente di, pero esos son dos dibujitos. Facer un pictograma, un bo pictograma, querelle moito conto. Porque, para empezar, unha persoa con TEA que vexa unha mazá vermella pode entender perfectamente que ese pictograma solo representa as mazás vermellas. E como queira pedir unha mazá verde, pois xa non lle vale. Por exemplo, vale? E logo, é moi fácil o pictograma de mazá, pois non le pongo color e listo. Pero como dibuixades paz? Como dibuixades feliz? Como dibuixades... Como distinguides froita de froitería? Como poñedes singular e plural? Porque isto hai que decidilo de antes. É dicir, as cousas hai que telas moi pautadas de atrás. Como dibuixades a un logopeda ou a unha logopeda? E o mesmo facer o pictograma si representa un home que si representa unha muller. E se eu poño coidadora porque digo, normalmente os auxiliares técnicos educativos son mulleres e no meu cole hai un home, que fago? É dicir, ten moitas máis dobleces e moitos máis matices do que podades crer. Vale? E logo, pois hai cousas que todos sabemos que vamos a necesitar, pero hai outras que son un pouco máis peliagudas. Por exemplo, eles empezaron con unha base de datos 4.000, 5.000, 6.000 pictogramas, agora van polos 14.000 pictogramas. Malo será que non atopedes algo que vos sirva, vale? Que 14.000 pictogramas son pictogramas, vale? Hai que ser flexibles, quero dicir, non busquedes verbos conxugados, nin estas cousas, pero teñen moitísima cantidade de material. Pero claro, se te pos a adaptar, unha vez que empezas a adaptar, empezache a pedir xente cousas máis ou menos extrañas ou máis ou menos comprometidas, que non vale calquera. Un exemplo que a mí me gusta poñer, porque me parece, ademais, chapó de quitarse o sombreiro, é que moito falamos de que hai que facer educación para a afectividade e a sexualidade nas persoas con discapacidade, porque é importante, pero se tes que comunicarte con pictogramas, a ver como explicas masturbación. Porque a ver de onde sacades pictogramas. Xa vos adianto que en Arasac, porque houve alguén que quixo facer o curso e lles pediu, por favor, que lle adaptaran o material, que lle fixeran os pictogramas. E aí están. E aí o podedes atopar. Pero non é fácil, quero dicir, é unha labor que é brutal facela e que, de entrada, pois igual, pensade que é unha administración pública tamén, que igual non meterse nese jardín era máis cómodo evitarlo, vale? E, sin embargo, están aí. E non só están aí, sino que están aí e que todos o podemos utilizar. Ahora, Juan acaba de sair, creo que xa non está fora, pero hai un momentiño estaba. Tadega, por exemplo, fixo a adaptación desos pictogramas a galego. Vale? E o fixo personas humanas, porque se o fai unha máquina, seguramente metemos a pata. Hai moitas palabras que teñen máis dun significado, polisémicas, e non é o mesmo a boneca en castellano, muñeca e muñeca, vale? Podemos meter a pata. Moito, moito, traducindo. E logo os locutou. Tendes todos os pictogramas están traducidos a unha porrada de idiomas, inglés, francés, alemán, portugués, portugués de Brasil, galego, catalán, vasco, chinés, romanés,
finés, quero recordar que está un porrón de idiomas, e en cada palabra tendes a palabra dita físicamente por unha persoa, non por un lector automático, vale? É dicir, que esas palabras foron traducidas por seres humanos e locutadas por seres humanos. Isto é moi importante a hora de traballar. Iso vos permite, por exemplo, sempre pensamos que a accesibilidade é unha cousa que nos fai falta para as persoas con diversidade funcional, pero se eu teño de repente un neno chinés na miña clase, é certo que terá que aprender o galego ou o castelán, unha lingua vehicular, pero entre tanto igual hai que sobrevivir, non? E sobrevivir con pictogramas nos que eu podo poñer a palabra arriba en galego e abaixo en chinés, sobre todo se ven con lectoescritura adquirida, pois é maravilloso. E se ademais etiqueto todo o cole, fantástico, porque non só el vai aprender algo ou bastante de galego, sino que o resto dos compañeiros, como mínimo, van a ser conscientes de que existen máis idiomas, de que eses idiomas se poden escribir de xeito diferente, de que ao mellor teñen grafías diferenciadas, etc. etc. E incluso nos pode dar pé a moitas outras cousas educativamente. Todo o que a xente normalmente coñece de Arasac, os pictogramas. Non vos quededes aí. Na web teñen un montón de recursos interesantes. Por exemplo, teñen un xerador de horarios, no que lle podedes poñer os horarios, os pictogramas que corresponden. E xa o fai, horario escolar, mítico. Teñen un xerador de calendarios e podedes poñer todas as actividades no calendario. Teñen un xerador de xogos da oca, interesante non só para rapaces que necesiten pictogramas, sino para calquera rapaz. Se queremos facer un xogo da oca sobre o magosto, o podemos facer aí, porque temos pictogramas suficientes para facelo. Teñen creadores de frases, teñen bingos, os que eran bingos, podedes crear o bingo cos pictogramas que queirades. E logo, por suposto, teñen AraWord. Se non coñecedes AraWord, buscades AraWord como soa. É un procesador de textos que ti escribes e aparece o pictograma. Co cal non hai excusa, e é gratuito e é libre de libre difusión, etc. etc. Non hai excusa para non facer o material adaptado a pictogramas. Porque é tan fácil como eu escribo en letra e aparece o pictograma. E se eu poño quitar, aparece o pictograma de quitar. Pero se eu sigo escribindo quitar o abrigo, aparece o pictograma de quitarse o abrigo, que é un pictograma concreto. Vale? Co cal, tendes aí moitísimos recursos. Dispositivos de todos os días. Unha cousa que me parece importantísima, moi importante, é utilizar tecnoloxías de todos os días. Vos que creedes que é máis fácil de integrar en un aula? Un aparato que di ortopedia por los 4 costados, gris, grande, feo, que un rapaz leve unha tablet ou un móvil como os dos demais. Un dos primeiros proxectos superbonitos que houbo en España, aínda que non o creades, somos potencia en comunicación aumentativa e alternativa, en tableiros de comunicación. Hai moitos proxectos interesantes, vale? Evidentemente, eu, como bicho mañán que viene a hablar de su libro, pois eu vos falo do meu, que é Accegal. Accegal ten un montón de aplicacións de estimulación cognitiva e de comunicación alternativa e aumentativa. Accegal non sería posible sin Arasac, porque nos utilizamos os pictogramas de Arasac, vale? E Arasac ten todos os nosos comunicadores na súa aula aberta e é moi fluido. Somos potencia porque colaboramos entre nós, vale? Porque eu coñezo os creadores de CPA e os de Arasac, e os de Arasac me coñecen a min e os de CPA e AraWord e todos nos intercambiamos. Pois originariamente había un proxecto en España que se chamaba Scout. Alguén ouviu falar de Scout? Scout con arroba. Non. Pois é unha pena. Scout era un proxecto moi bonito que era un comunicador para PDA. Botade a vista atrás. Houve un momento na nosa vida na que non había móviles. Ou non había smartphones, como os coñecemos. Como moito había os móviles que tiñan unha tarxeta así que chamábase enviar SMS e logo apareceron unhas cousiñas así, máis ou menos, tamaño un pouquiño máis grande que un móvil de hoxe en día,
que se chamaban Pocket PCs, PDAs, vale? Que eran, pois, a parte de ordenador de un smartphone, pero separada da parte de facer chamadas, vale? Todavía non había esa idea loca de que en un ordenador se podía llamar por teléfono. Todavía eso non existía. Porque, evidentemente, isto é un ordenador, o sea, o que pense o contrario. É dicir, eu non sei cantas chamadas facedes, eu xa, eu creo que ninguna. Recibo alguna, porque sempre hai alguén que te llama. Pero facer chamadas, eu creo que facer anos que non fa unha chamada. Isto é un ordenador. Pois esa parte do ordenador iba aparte. E se chamaban PDAs. Bueno, pois este grupo é un grupo de Granada, da UGR, fixo un comunicador que se facía no ordenador, se montaba no ordenador, vale? Montaba ali todo, e logo se pasaba a PDA. Eso era molón, porque un rapaz de repente podía levar o seu comunicador en unha cousiña que baratas non eran, porque os costarían, non sei, 400, 500 euros, que xa era diñeiro, pero ao que costa un comunicador digital, que podemos estar, daquela podíamos estar falando en 6.000, 7.000 euros, pois, oye, salía a cuenta. Pero deronlle unha volta de tuerca ao proxecto e dixeron, igual que collen unha PDA, collen unha Nintendo DS. Porque as Nintendo DS poden montar as primeirísimas, non as primeirísimas non, pero as segundas xa sí, as segunda xeración, e vos falo de ano 2004, 2005, vale? Podíamos meter unha tarxetiña na que se metía dentro unha micro SD que se vendían para outros usos, non se vendían para comunicadores. Esas tarxetiñas vendíanse, obviamente, para piratear os xogos. La idea non era esa. Pero, bueno, para eso tamén se poden usar para lo bueno, vale? Entonces, mirabante raro cando as ibas a mercar, pero dices, palabra que es para un comunicador, non te creía nadie. E metías esa micro SD no adaptador e o adaptador na Nintendo. E entonces tiñas un comunicador como que podemos ter hoxe nun teléfono, hombre, máis sencilliño, con menos cores, un pouco máis lento, pero tiñas unha Nintendo DS. O neno ou a nena que utilizaba comunicador non era o mismo chegar a clase cun comunicador, eso que dice ortopedia por los 4 costados, que con unha Nintendo DS. Ojo, ojo, que podían convivir o comunicador e xogos, que podían estar xuntos no mesmo dispositivo. Eso fixo moito, moito pola integración de moitos rapaces con comunicador. E, ademais, normalizou o seu uso nos centros, porque non é o mesmo. Para o profe igual sí, pero para os resto de compañeiros non, porque lo molón es que a él le dejas tener la Nintendo en clase e a mí non, vale? Ese tipo de cousas, hoxe en día, coas tablets, cambiaron porque se amplificaron brutalmente. En unha tablet podemos facer casi calquera cousa. Hoxe en día, de feito, o noso reto non é xa a capacidade de computación ou a capacidade de meter contido multimedia, ou etcétera, nos dispositivos. Hoxe en día o noso reto é o acceso. Vale? Seguimos tendo persoas que teñen moito problema para acceder a dispositivos móviles. Pensade en unha persoa, por exemplo, que teña unha parálise cerebral espástica moi acuciante, moi limitante dos seus movementos. Vale? Ese é un problema. Pensade en persoas con ELA, con esclerose lateral amiotrófica, que ten Stephen Hawking para que nos situemos todos. Esa persoa ten moitas dificultades para acceder a un dispositivo. É certo que pode acceder con tracking de retina, vale? É certo, existe tracking de retina. Si tendes 14.500 euros así en el bolsillo, se apaña. Eu recordo un caso no que nos pediron a CEGAL que fóramos a montar un comunicador a unha persoa que tiña ELA e esta persoa xa non tiña ningún tipo de movimento controlado e entonces houbo que plantexarse facelo por tracking de retina. Claro, cando lle dis á familia, mira, eso non depende de min, eso é un aparato que vai aparte, o comunicador é un monto hecho sin ningún problema, pero tracking de retina, claro, vai por outra vía. Claro, a familia dice, pero mira, son 14.500 euros. E o mellor o meu pai non vive máis de 3 meses. A accesibilidade tamén son os cartos,
Non é certo que se pode conseguir todo. Non o é. A accesibilidade tamén son os cartos. Outro exemplo claro de que a accesibilidade son os cartos son os famosos implantes cocleares. O mundo fala dos implantes cocleares. O que pouca xente sabe é que unha vez que te implantan, el implante te lo sostienes e te lo mantienes tú. É dicir, a operación paga sanidade, pero despois o dispositivo, ti te contratas un seguro privado e ese seguro privado que te cuesta un dinero, se encarga de arreglar a petaca se se estropea. Vale? Pero os cables, o cable que vai desde pois, o inductor aquí á petaca, os cables son 250 euros. Hai nenos que se lles pode romper 5, 6, 10, 12 veces no ano. E iso o pagan papá e mamá. Vale? A accesibilidade tamén son os cartos. Por iso o noso reto, en este momento, non é os dispositivos. Dispositivos temos os que queiramos, é dicir, tablets, se non é un Android e un iPad, temos sin problema ordenadores, igual. O noso problema é como conseguir que todo o mundo poda interactuar con esos dispositivos en pé de igualdade, en pé de autonomía, vale? E de un xeito cómodo e fácil. En ese sentido, estamos tendo bastantes avances últimamente. Por exemplo, esta semana pasada, Tobii, que é a empresa que líder en tracking de retina, lanzaba un dispositivo para facer tracking de retina por 100 euros. 14.100, non sei como vedes. Vale? O problema é que o lanza para xogar. Sabedes que hai xente que é moi fan de xogar, pois eso, de onde pongo o ojo, pongo la bala. Pois tal cual. O lanza para eso. Pero, bueno, eles que o lancen para o que queiran, que despois xa entraremos a fuchicar. O importante é telo por 100 euros, non por 14.000. Entendedes a que me refiro? Vamos a ir terminando. Sí, vamos. 5 minutiños por se me queredes facer algunha pregunta. O importante, ao final, é que non sexamos un muro, vale? Que a educación non sexa un muro. Que non sexamos asfalto. Se eu semento flores no asfalto, se eu tiro flores ao asfalto, algunha acaba topando unha rendixiña e acaba saindo. Algunha. A gran maioría non. O que vos contei agora, o que vos contei esta mañán, Holman, Terry Cox, Jessica Cox, Terry o noso maratoniano, todos eles son flores que creceron no asfalto, que non creceron igual que os seus compañeiros. O resto das sementes que había con eles morreron. Foron unha de 1000. Pero se en lugar de sementar en asfalto, sementamos en campo abonado, sementan moitas máis flores. Eu o que digo, o que vos pido, é que como docentes non sexamos asfalto e que non sementemos en asfalto. O asfalto é cómodo, camiñase moi ben nel. Claro, e os nenos que poden rodar, rodan maravilloso. E chegan super lonxe. Por campo a través vamos máis lentos, vamos todos. Pero aí sementamos e crecen moitas máis flores. Porque o problema non o ten o rapaz que non ten pernas ou que non ten brazos. Non o ten o rapaz que é cego. O problema o temos nós, que lle estamos poñendo dificultades. Acordádevos de Barry, vale? E agora, se me queredes facer algunha pregunta, que estou para vos. Hai algunha pregunta? Non? O le he dejado todo moi claro, ou se mataba a todos. La experiencia que tes hai un salto cualitativo importante nos recursos, metodoloxía que se programa. De primaria a secundaria, queres decir? Sí. Sí. ¿De qué piensas que? Vale. Bueno, igual preguntas como esas non fagades, porque é complicada. A ver, eu veño de un centro de educación especial, ainda que vos dixeron antes que ahora mesmo estou na consellería, e a miña vida profesional prácticamente a
non a totalidade, pero sí unha parte importante dela, fui en un centro de educación especial en Santiago. E digamos que do total dos nosos alumnos, moi pouquiños, casi ningún, eran de infantil. Algún ano houve algún alumno de infantil, porque ademais un alumno de infantil debe estar integrado en educación infantil, normalmente en combinada, vindo un día ou 2 a semana, como moitísimo. Poucos de primaria. E de repente, aos 14 anos, chegaban todos ao centro. A maioría do alumnado do noso centro era alumnado de secundaria e que chegaban, ademais, cunha edad media de 12, 13, 14 anos, coa chegada ao instituto. Coa chegada ou cos primeiros anos no instituto. A que creo que se debe? Pois a multitude de factores. Vale? Seguramente non ten un único factor. Moito é a cultura profesional. Temos culturas profesionais a veces diferentes. E moito son as expectativas. Quero decir, estamos traballando este ano, por exemplo, con un proxecto moi bonito na Consellería, un plan proxecta con política social e está a TADEGA tamén por en medio, traballando precisamente en eso, en expectativas. Porque o problema é que moitos dos rapaces que chegan ao Centro de Educación Especial con secundaria non tiveron oportunidade de demostrar o que valen no instituto, porque temos medo. Moitas veces é o medo. Eu non achacaría nin a falta de recursos, que pode ser en algún caso, nin a falta de formación, porque a formación se apaña, quero dicir, se o que te falta de formación, formamos. E se non vai por un lado, vai por outro. Moitas veces é o medo, temos medo. Pero temos método diferente. Acordadevos do que vos acabo de leer, isto de non sei como tratarle. Cantas veces nos ocurre que temos que tratar con unha persoa que vai en cadeira de rodas e non sabemos se abrirlle a porta, se agacharnos, se non agacharnos, non sabemos como reaccionar. Ou cando vas con unha persoa cega, non sabes se non tes práctica e despois, cando te soltas, non ten ningún problema. Moitas veces é o medo. Eu creo que o medo xoga un papel moi importante. E logo as culturas profesionais. É certo que temos culturas profesionais un tanto diferentes e que necesitamos achegar posturas, pero é importante que falemos todos e que nos xuntemos. Non sei se respondí a tua pregunta. Claro, é que despois chegar á universidade é moi difícil. Chegar á universidade é un salto tremendo, porque é como unha carreira de obstáculos, pero aí xa non é que sementemos en asfalto, é que sementamos en un campo de minas, directamente. E se sobrevive e chega a outro lado, pois igual chega á universidade. E logo na universidade, que eu teño algún amigo pois con diversidade funcional que pasou pola universidade e as historias que conta, se encontrou con profes maravillosos, pero tamén se encontrou con profes que, madre de Dios, e todo, novamente, medo e cultura profesional. O demais ten arreglo. O sea, o que se pode arreglar con tecnoloxía, arreglámoslo con tecnoloxía. O que se pode arreglar con formación, se arregla con formación. O que non se pode arreglar é o medo que ten unha persoa. Eso sí que xa non ten arreglo. Alguna? Sí. Mira, posto da formación básica. Sí. Tamén está un programa básica con Diversidade, sí. Non crees que a inclusión ten un límite? Que esos límites estarían máis? No. Pero ademais estou convencida. E digo isto desde a perspectiva de que estuvo en un centro de educación especial, o meu centro tivo, cando eu entrei, tiña PGS se convertiu en PCPI, e PCPI convertiuse en formación profesional básica. Vale? Cando se implantou o PCPI, porque cando se implantou a FP básica, prácticamente foi cando me fun a Consellería, pero cando se implantou o PCPI, que ven sendo o mesmo alumnado e o mesmo entorno e a mesma situación, o meu centro chegou a ter 7 grupos de PCPI. Quero dicir, nun instituto normal, un grupo de PCPI é un drama. No meu centro había 74 alumnos de PCPI. A memoria de fin de curso foi sobrevivimos. Claro. E, sin embargo, non o fixemos mellor nin peor, nin sacaron. O que puideron sacar mellor do noso centro non foi porque o noso centro fora de educación especial.
foi porque os deixamos crecer, vale? Porque os deixamos estirarse. Eu teño unha anécdota con un rapaz de PCPI o primeiro ano, vamos a chamar Juan, non se chamaba Juan, pero vamos a chamar Juan. Juan non falaba nada, mutismo selectivo del libro, con ningún profesor, con ningún adulto, cos seus compañeiros por aí. Eu escoitei a súa voz en xaneiro. Un día en clase, esa voz era Juan, que falaba, claro, alcanzar así un certo grado de confianza conmigo, e soltouse. Claro, había que mandalo a prácticas, vale? Porque todos os que máis ou menos tiñan unha certa desenvoltura mandábamos a prácticas, porque non somos moi de, bueno, que vivan, eso, deixa de os ir, que xa eles se apañan. Estaba facendo fontanería. E entón dixemos, bueno, pues coñecemos a un fontaneiro e tal, que fai aquí traballos, pues a ver se non lo colle. Colle e tal, sin ningún problema, un mes e pico, a mí me extrañaba, porque o rapaz é que non falaba. E un día falando co rapaz, co fontanero, digo, oye, Juan, moi ben. Digo, claro, pero nas casas, estupendo. Eu xa non sabía como se... Digo, é que non fala, é o bo que ten. É o bo que ten. Porque eu vou ás casas e me recibe a señora como me recibe, e claro, hai que ser discreto. E outros danlle a lengua, pero este como non fala, está o chollo. Lo contratou, non é? Estuvo durante varios anos de indefinido. Quero decir, era un rapaz que un centro ordinario, un instituto ordinario, mandou un PCPI de educación especial. E acabou, eso, contratado. Outro que tiñamos, pieza. Vamos a decir que se chamaba Luis Martín, que non se chamaba así. Este estaba en construcións e o mandamos a unha empresa. Todo o curso era aquela modalidade cemista que iban 2 días ao centro de educación e 3 a empresa. Bueno, pois el veu para aí, nos como éramos así, eso, descerebrados, pois veña, pa diante a unha empresa. E así como en marzo, me digo, rapaz, non podo ir á empresa mañán. Digo, pois avisa o jefe, dame vergonza, chama o ti. E dillo ti, digo, pero por que non podes ir á empresa? Teño un xuicio por roubo. Pues imaginadevos, chamar a un empresario e decirle, mira, Luis non pode ir mañán porque ten que ir a responder ante a xusticia por roubo, porque é o rapaz que che metín na empresa. Eu xa, aquela chamada, sudaba. E entón chamo e digo, buenas, me chamo para falar por Luis Martínez. Digo, sí. Ai, que bo rapaz. Traballa, boísimo, oye. Non lle olles unha mala palabra, formal, serio, honrado. Digo, non eu chamo por Luis. Sí, Martínez. Eu primeiro non podo ir mañán porque lle pasa isto, porque, sabes, en xuño pasado roubou. Bueno, quen non ten algo? Este tamén veu para un centro de educación especial por trastorno grave de conducta. Martínez, que realmente él se refería a Martínez, collérono, fixeron indefinido, e 2 anos máis tarde era jefe de turno e era o tutor de outros alumnos de PCPI. Non hai tutor mellor que ese, porque se las sabe todas. E os traía, pero ben dereitos. Por ese tipo de anécdotas, si teño, pois mira, se un ano tuve en 74, calcula en 9 anos cantos puiden ter, e todos os anos hai 3 ou 4 deses, estou convencida de que non. Ese perfil de alumnado diferente é moi complicado. Non. Ese perfil tiña o Carly e ten un talk show con éxito en YouTube. O que pasa é que a veces hai que deixalo ir. Por qué? Porque non fala, porque non se comunica. Os compañeiros collenos rapidísimamente como se teñen que comunicar con él, como teñen que moverse con él, que teñen que ter en conta e que non. Vale? É dicir, a todos nos parece divertidísimo que Sheldon Cooper, por exemplo, sexa un físico teórico de la leche e que teña amigos e é genial. E non decimos, pobrecito Sheldon. E, sin embargo, é un perfil
de Asperger, de autismo de Asperger de libro, vale? E igual que Sheldon fala, outros rapaces non falan, pero igual teñen a mesma problemática. Ti pensa, por exemplo, en Stephen Hawking, que en vez de ser ela, que é unha enfermedade degenerativa, vale? Que tivera nacido así, con esas dificultades, por unha parálisis cerebral. Pero con ese mesmo cerebro privilexiado, pero con unha parálisis cerebral, babándose e con todas as dificultades que el ten. Donde crees que chegaría no sistema educativo? Eu dígoche que non chegaba a acabar a primaria en un centro ordinario. Estou convencida. Porque son as expectativas que temos. Son as expectativas que temos nós. E as expectativas que teñen os rapaces. Os rapaces son como esponxas, Se ti non tes ninguna expectativa, eles, os compañeiros, tampouco. E iso chamase profecía autocumplida. É dicir, o que ti esperas que ocurra é o que vai a ocurrir. Polo tanto, non. Eu o que creo que temos que cambiar como sociedade e deixar de mirar raro porque ese rapaz utiliza un comunicador ou porque ten, ao mellor, pois sí, efectivamente, non fala moitísimos cos compañeiros, pero dibuxa que te mueres. Ou é moi bo en matemáticas. Ou é moi bo en calquera outra cousa. Seguro que un talento ten, asegúrocho. E seguro que se o deixamos, ele o vai a descubrir e os compañeiros tamén. Pero hai que darlles tempo. E iso non se arregla de setembro a decembro, que moitas veces o tempo que lle damos. Damoslle tan pouquiño tempo que non teñen tempo de abrirse e de esplayarse cos compañeiros. Iso leva tempo, é unha aposta de longo recorrido, non é unha aposta de hoxe para decembro ou para xaneiro. Isto a min me irrita moito cando oigo que un colega di vamos a dar 3 mesiños. É como se digo, si te sacas el doctorado, te voy a dar 3 mesitos. Dalle o tempo que necesite. Igual 3 meses lle sobran. Pero a min se me dis que tes que facer isto en 5 minutos, igual tardo 15. Se me dis tes todo o tempo do mundo, igual tardo 3. Dalle tempo. Deixa que pasen as cousas, que non pasa nada. E iso sí, traballando desde infantil e desde primaria, o que non podemos pretender é que os compañeiros sexan superintegradores en secundaria, se en primaria e en infantil non tiveron esta experiencia de estar con compañeiros e facer unha escola verdadeiramente inclusiva. E, evidentemente, se pretendes que faga o mesmo que os demais compañeiros, vas mal. Eu sempre digo que no meu centro había moito rapaz con xordeira, porque originariamente chamábase Colexio Regional de Xordomudos e Cegos de Santiago, vale? Entón, había moitísimos nenos xordos, moitísimos. E eu sempre decía que se facíamos teatro e pretendíamos facer Macbeth, íbamos mal. Pero se facíamos unha obra do tricicle, íbamos estupendos. Tamén depende do que queiramos facer. Non sei se... Non trato de convencerte, eu estou convencidísima, pero eso hasta que ti non o vexas non te vas a convencer. Dime. Un tipo de algo que no les deja a ellos tampoco quiere decir algo inteligente, algo que les cuesta. Y otros es simplemente que sean negados. La familia, por lo que sea, no quiere estudiar, no quiere participar en la aula, lo que sea, y cuando llegan a tal edad quieren educación. Pues tal vez que quieren y lo apartan en la molestia. Entonces, esos alumnos que normalmente además son bastante problemáticos, en el caso de que Martínez. cualquier niño que vean un poquito de eso, ya van a poder, porque parece que es la forma de hacerse más fuerte y compensar un poco ese problema de educativo de que van a suceder. ¿Qué tal se entera? Quiero decir, no preocupa tanto a los niños, sino esos que vienen un poco rebotados, que vienen enfadados con el mundo. Mira, todo se aprende mellor con un exemplo. No noso centro, un rapaz deses que parece que non tiene ningún problema, que logo non é certo, quero decir, un non se saca un doctorado porque non lle apetece, pero a secundaria, se non hai algo, te la sacas. Quero decir, que ti non descubriras que ten non quere decir que non teña algo, que igual non é diversidade funcional, pero igual é un problema na casa, quero decir,
non é para poñernos aquí a chorar, porque se vos contaría historias de rapaces que non tiñan nada e que despois acaban pois, en protección de menores porque os maltrataban ou con situacións terribles na casa, con irmáns drogadictos, ou que chamas por teléfono a súa casa e escoitas falar o seu pai ou a súa nai e dis, madre de Dios, con esta familia el chaval es el Dalai Lama. Vale? De esos casos así. Pero, bueno, mal chamados que non les apetece. Vale? Pois imagínate un destes que chega ao centro e que se rebota con un profesor. E se rebota duro, duro. Duro como para que lle abramos un parte de incidencias tendo en conta o noso umbral que é diferente xa, quero dicir que cando a xente me conta es que en mi centro pasa non sei que, digo, ai, mi madre, eso non é nada. E entonces, bueno, pois tivo o seu procedimento sancionador, o seu procedimento corrector, e a maiores se dixen, mira, non é un castigo, non quero que o entendas como un castigo. Quero que vexas cales son os alumnos que temos en educación básica, os alumnos con verdadeira diversidade funcional, e por que o teu profesor, cando chegou abaixo, estaba hasta aquí. Vale? Entón, para que o vexas e para que resarzas un pouco o profesor do mal trago que lle fixeches pasar, durante 3 semanas vas a subir 1 hora, 2 días a semana, a axudar ao profesor na aula de básica. E o metemos na aula na que tiña el clase xusto antes de ir a ver a este rapaz, que por eso iba queimadinho. Que tiñamos unha rapaza de 20 anos, 1,80 m, 100 kilos de peso, TOC, trastorno obsesivo compulsivo, como non lle deixaras facer o que quería, te molía a palos e a patadas. Pero a palos, de chegar eu a casa morada hasta aquí, E entonces o puxemos ali e aí mes dicemos, vas a atender a esta rapaza. Con mala idea. Pero digo, apártate, cando te vaya a dar, apártate. O sea, esto no es un castigo, esto es para que lo veas. O primeiro día sufriu, o segundo menos. E cando pasaron as 4 semanas que tiña de tempo de reflexión, ven e dime, pero eu quero seguir subindo. Digo, non, pero xa viches, xa entendeches o que hai, xa non tes que seguir subindo. Bueno, se le tengo que pegar a alguén, le pego, Vai dicindo, bueno, si é porque me castigues outra vez subindo, pois pegamos de alguén e arreglamos el problema. Polo tanto, como se integran? Como ti lo expliques. Como ti lo expliques. E que moitas veces lles aforramos todo. Dicimos, es que non ves que tiene un problema. Non, el non o ve. Hasta que ti non lo explicas, non o ve. Desos casos temos así. Cantidad de rapaces, teño unha compañeira de traballo, porque a vida é así, que tivo o seu rapaz no meu centro tamén. Non le apetece, non tiene ganas, non quiere. Vino como todos os chicos, mantenimiento de vehículos, que todos queren ser mecánicos, son os mecánicos todos. Sacou o PCPI e agora está facendo un ciclo medio de atención sociosanitaria. Vai para o ciclo superior. Cambioulle a vida estar cos nenos do noso centro. Como ti lo expliques, como ti lo transmitas, as oportunidades que lle des. Que conste que a este pobre rapaz non lle explicamos nada, o deixamos na clase para que o vira ele. E lle cambiou a vida totalmente. Entonces, non teñen maior problema. Pensa que nos tiñamos mitad e mitad, de 100 alumnos, 50 podían ter diversidade funcional e 50 eran destes outros. E sobrevivimos. Más o menos bien. Todos os años. Sí. Pero non me vou, podes preguntarme no café. Perfecto, sí.